Aplausos na presentación do coro de nenos e nenas da Banda Filarmónica de Lugo. O patio do Bello Cárcere encheuse de público para escoitar o seu primeiro concerto, que foi un éxito rotundo a pesar do pouco tempo que levan ensaiando. Tanta paixón como demostraron en este concerto, pues a verdade que é unha síntese tremendamente orgullosa e feliz de ver o futuro que ten a nosa cidade. Empezamos os ensaios en setembro, o sea que llevamos 2 meses e medio, más o menos. E, bueno, moi ilusionados, nos estrenamos hoy. Bueno, é un proxecto, sabes que a Banda Filarmónica ya lleva unos cuantos años e se decidiu, bueno, pues empezar con agrupaciones infantiles. E a verdade que está resultando moi ben. Pasan o ben poñendo as súas voces ao servizo da música, e iso nótase. Eu ben, a verdade é que gostame moito cantar con Inar, con os meus compañeiros, e, pois nada, gosto moito. Porque a min gustame moito cantar. Ben, saliu bastante ben. A min gustame cantar moito e sempre estou cantando. Saliu ben a actuación. Toco a guitarra no conservatorio. O seu traballo é motivo de orgullo para a cidade e as súas familias. De unha vez, un dez. Encantaronme, de verdade, gustaronme moito. Leva moi pouco tempo, verdad? Leva un mes e pico, 2 meses. Non é que ensayen todos os días, ensayan os viernes pola tarde. Pois moi ben, moi ben. Positivo, sí, que... Pois todo moi ben. Non teño palabras para dicir todo moi ben. É verdade que sí. O coro infantil da Filarmónica naceu para dar a oportunidade de cantar a todos os nenos e nenas de Lugo. O coro está pues, formado por un pouco nenos que veñen de distintas... da Escola de Música, do Conservatorio tamén, de academias, pero tamén nenos que lles gusta cantar simplemente que lles apetece formar parte desto. Co mesmo espírito, creouse a banda infantil, que se presentará en sociedade en breve. O concerto de presentación da Banda Filarmónica Infantil será o día 17 de decembro, é un domingo, ás 6:30 da tarde, no Salón Rexio do Círculo das Artes. A entrada é de balde.